A lei de ON por unha lei de proporcionalidade de representación. E o terceiro punto, cambiar a lei de financiación de partidos para que pasen a ser ou autofinanciados ou financiados polo Estado, pero cunha estricta regulación. Bueno, e agora aquí van a ler un pequeno comunicado antes de empezar coa asamblea. Gracias. Buenas tardes a todos. No Morrazo, como nas distintas cidades, estánse sacando uns consensos mínimos. O futuro é totalmente incerto. Cada día toca cambiar. Pero é increíble a capacidade de organización que temos. A creatividade desbordada día a día. As sensacións son boas. Xente que aporta comida, materiais, traballo. Pero, sobre todo, o contacto coa xente de pé. Este está sendo moi enriquecedor. Non sabemos se será o final da ola definitiva ou se diluirá ou haberá outras que coller. Pero o que ocurriu nestes últimos días dá un salto cualitativo do desenrolo do que teña que ocurrir próximamente. Moita xente abriu os ollos á realidade e, ademais, fixo moi pouco tempo. E iso vais a notar a partir deste momento. A masa crítica estás a acercar. Ata hoxe, isto foi un movimento de corazón, sin ideoloxías. Deixamos por os símbolos e concentrámonos en gañar a conciencia de nós mesmos e do noso poder persoal. O sistema será o que nós queiramos, xusto e transparente para axudar a que isto crezca. Non vos fiedes do que vos digan os medios sobre nós. Revisale solo comunicacións oficiais. Ven por tomarlaplaza.com ou democraciareal.ya.es. Recordando que ambas plataformas son independientes, aínda que se apoian. Loitamos e aquí seguimos por unha democracia real e para todos. Bueno, pues vamos a dar comienzo entón coa